Moi buenas, que tal? Benvidos ao canal de Cripto en Galego e vamos xa ca terceira entrevista por fin, despois de estar un tempo sen publicar. Neste caso, tócalle a Frederic. Frederic é un dos fundadores de Dextools, a plataforma de datos de criptomonedas máis usada non só en España, senón a nivel mundial, o sea que sí, é galego, como tal, pois tiña que estar aquí neste canal. Así que nada, espero que disfrutéis da entrevista, aí vos queda. E ademais, esta entrevista vai ser con sorpresa. Por qué? Pois porque, bueno, a finales deste mes de septiembre, en concreto día 28, 29 e 30, vais a celebrar en Santiago, por primeira vez, o primeiro Congreso Blockchain de Galicia. Un congreso donde vai haber referentes a nivel nacional e a nivel internacional, o sea, unha oportunidade única, eu penso. E nada, eu vou estar ali, teño a miña entrada. Neste caso, por que digo que é unha sorpresa? Pois porque Frederic tuvo o detalle de regalarme 5 entradas para sortear no canal a todos os que vexáis a entrevista. É moi fácil participar. Que tendes que facer? Se queréis vir a Santiago conmigo esos 3 días, pois simplemente darlle me gusta ao vídeo e deixar un comentario. Cualquier tipo de comentario vale. Como se queréis deixar unha sonrisita, como se queréis deixar un emoticono de ok, ou como se queréis decir que non vos gustou a entrevista, pero deixai un comentario porque senón non vos ides a levar as entradas, é así. Nada, deixo na descripción enlace á plataforma de Dextools e nada, espero que disfrutéis da entrevista e participáis se queréis levarvos esas entradas que están valoradas en 50 euros, o sea que é unha oportunidade única, sairíavos pola cara, simplemente por deixar un me gusta e por un comentario, que non é nada do outro mundo. Así que nada, espero que disfrutéis da entrevista e espero que nos vexamos en Santiago. Estamos aquí xa na terceira entrevista do canal de Cripto en Galego e a verdade é que estou aquí con Frederic Fernández, unha persona que xa tiña ganas de traer ao canal, porque creo que é bastante interesante. Frederic é o fundador da plataforma de datos de criptomonedas Dextools, pero bueno, vamos a deixar que se presente el primeiro. Entonces, nada, ¿qué tal, Frederic? ¿Cómo estás? Hola, moi ben. Sí, sí, Moi ben. gracias por traerme ao canal e moi boa iniciativa isto de facer entrevistas en galego, que non había nada, creo, ata o de agora. E nada, de feito é a primeira que vou facer en galego, eu diría que na miña vida. Así que moi ben. Sí, non. Sí, creo que en galego non hai nada ou moi pouco. Creo que David Noia fai algo por a súa conta de Twitter ou Sí, algo sí, así, sí, pero pero non quitando entrevistas. eso pouco. Como? Pero non entrevistas. Pero non entrevistas, non? Vale. Entonces, nada, quería preguntarte, Frederic, primeiro, como conociches o mundillo blockchain ou como te encontraches con Bitcoin, como foron os teus inicios aí nas criptomonedas, ou se ao millor entraches nas criptomonedas non por Bitcoin ao principio, ao millor conociches, eu que sei, Dogecoin antes que Bitcoin, non sei, cuéntanos un pouquiño. Sí, pois, a ver, eu empecé un pouco, pois, o típico, por curiosidade navegando por internet. Eu era bastante activo nun foro que se chama Burbuja Info e ali tiñan, pois, un hilo de criptomonedas e a mí dábame por ler e parecíame interesante. Isto era a principios de 2017, sobre xaneiro, febreiro, e claro, Bitcoin daquela creo que estaba como a $700, unha cousa así, para que vos faiades Uf, unha idea. E claro, eu leía, deixeino uns meses, logo cando volvín a ler sobre xa era pois, octubre de 2017 e de repente xa estaba a 6.000 e eu dicía, joder, que pena non haber comprado, no? Típico que todos pensamos, que estaría facendo que non comprei, porque, bueno, é un pouco, pois, de feito, é o primeiro que te atrae deste mundillo un pouco, pois, esa parte de, bueno, pois é interesante a nivel económico, de sí, de rentabilidade, vamos, le sacarían a rentabilidade rentabilidade e posible. aparte, pois píate, a mí pilloume nunha edad que eu estaba acabando a carreira, non tiña un duro, pois o típico de a ver se gano un pouco de pasta para salir de fiesta, ¿no? Como que era pois un pouco no que pensas nesas edades. E nada, puxeme sobre todo, aí xa que foi cando me fixe un pouco clic o cerebro e dicía, ostra, voume informar, voume intentar meter ben neste mundillo e a ver si podemos facer algo. Empecé a ler todo o que puiden de cripto, de blockchain, claro, e ao principio, pois esa atracción que che ven polo lado da pasta, logo cando empezas a ler e a formarte sobre o que é pois tanto a tecnología blockchain como o tema de Bitcoin, toda a parte de libertad financiera, o que che permite facer, logo con Ethereum a parte de smart contracts tamén me pareceu super interesante
E claro, pois eso, ao revés cos memes, pois aquí entras pola pasta e quedaste pola tecnología. E foi un pouco o meu caso, seguí informándome e tamén ao mesmo tempo empecé a facer algúns pinitos en trading, deuseme ben, eu era principalmente trader, pero ao mesmo tempo sí que naquelo que invertía gustábame formarme, o sea, gustábame saber en que estou invertindo, non en tirar ya así a cegas ao que salía por Twitter, pois a Dogecoin ou a calquera outra, que sino que me interesaba formarme e ver os protocolos novos que estaban salindo. En aquel momento, pues, en 2017 finales, pues salían Tron, EOS, Qtum, IOTA, había un montón de monedas novas que estaban saliendo que intentaban, pues, tecnológicamente ser superiores a Ethereum, que é o que se veña construindo. Tamén salía BNB ou moitas das que agora son top, pues, naquele momento era cando estaban salindo e nada. Pois así seguimos un par de anos e nada, simplemente pues como hobby trading e ao mesmo tempo pues traballando. E xa en 2020 xa foi no, bueno, pues un pouco cando foi o tema da pandemia, cando xa pues, pasou que estábamos confinados na casa, tiñamos tempo libre e decidimos pues, un pouco crear Dextools, vendo todo o que Ujú. era a deriva do mercado e sobre todo que se empezaba a falar deste tema que son as finanzas descentralizadas, DeFi, e vimos Vale. bueno, que todo aquilo que facíamos nosotros sobre o trading podíamos construir unha plataforma para que a xente puidera tamén pues, achegarse a este mundillo dunha maneira máis sencilla. Vale, porque tú, o sea, facías trading con criptomonedas e facíalo, imagino que en plataformas centralizadas, ¿no? Que é o único que Un había pouco nese de todo, momento, ¿no? sí que es verdad que ao principio empezas por aí, porque realmente, bueno, e máis naquel momento, cando eu entrei, 2017, as maneiras de pasar de fiat a cripto non era tan fácil como pode ser agora, que metes tarxeta e xa estás dentro. Claro, Sí que había contados cos dedos dunha man digamos, os exchanges, casas de cambio que tiñan este servicio, a maioría non tiñan fiat. Ni siquiera ujú, stablecoins en moitos casos. A única stablecoin que había naquele momento creo que era Tether USDT. E, e nada, si eu empecé en Kraken, que era dos poucos que tiña este servicio, ni siquiera Binance o tiña naquele momento, aínda non tiñan ujú. pasarela fiat, que a puxeron despois. E sí, empecé a comprar pois, o que había en Kraken, aquel momento creo que das primeiras que comprei, pois o típico, Ripple, Stellar, as que eu veía que eran máis baratas. Pero claro, de Claro, baratas nada, porque que así que enseguida que entendes o concepto de CoinMarketCap, supply, etcétera, dices, ostras, exactamente. Que non é o mismo que unha que criptomoneda. tontería, claro, que fan toda a xente que entra nova e decir, ostras, é que daquela por Ripple estaba a 20 céntimos e Ethereum pues estaba a 800. Pues, Claro, ostras, cuando suba este precio ya estamos listos, ¿sabes? claro, Pero logo entendes que eso non é posible. Pero, exactamente. pero sí, naquele Vale. momento, pues a ver que pasaba. E como todo subía, pues tampouco había moito problema, porque de 20 pues pasou a $1. Entonces era como, ostras, qué bueno que son. Joder, acabo de entrar y estou Claro, ganando. exactamente, nun bull market, sí, a Sí, verdade é que, claro, eu recordo tamén no período, sí, sí, na pandemia foi, no 2020, que claro, baixara Bitcoin, non sei se chegou a baixar a 4 ou a 5.000 ou algo así, sí, sí, e el a partir 3000. de aí xa pelotazo para arriba, e xa aí ese ano e o seguinte, pois todo o que lle metías realmente Exactamente. Sí, é que cualquera podería facer a 2021 foi rentabilidade. exactamente un pouco o que se viviu en 2017, exactamente o mismo. Sí, eu, Todo un ano de claro, subida, todo o ano. Entonces é claro, eu, como, eu entrei na pandemia, no mundillo. sí, Vale, tú xa entrache antes, foi no primeiro bull run que hubo, digamos. sí. Imagino que foi máis, que se notou máis a nivel rentabilidade. Vamos, porque Por aí, eu sí, diría por que o aí máis ou menos, 2021 non? foi mellor, simplemente porque había máis opciones. É dicir, en 2017 había menos exchanges, había menos monedas, porque había unhas 1500, e en 2021 pois xa había, en Dextool temos millones xa, o sea, millones. Entonces, Sí, claro, as opciones eran moito maiores e aparte había outras maneiras de ganar, non só en trading, sino tamén había farming, staking e había outras sí, opciones si según o tipo de inversor que seas. sí, ao final o da pandemia axudou nese sentido de que Sí, surgiron un montón de plataformas, de totalmente. exchanges, empezou a salir Uniswap tamén, os Claro. descentralizados, Sí, sí. ao final a xente aburríase muchísimo en casa, que facían? Pois invertían. Sí, Foi a maneira de que entrara un totalmente. montón de pasta ao sector tamén.
E nada, Uniswap empezache a utilizalo, imagino que ao pouco tempo de salir, non? Porque... Sí, bueno, de feito o Uniswap V1 saliu fai, o sea, moito tempo, pero non era tan mainstream aínda, digamos, non se tiña. Eu xa, de feito, había utilizado outro exchange que tiña un sistema de pools moi parecido ao de Uniswap, que era Bancor. Bancor. Pero Bancor, creo que foron os primeiros que sacaron un sistema dese estilo de pools de liquidez. Pero sí que é verdad que tiña desventajas. Para min, desventajas moi obvias. A primeira era que, ao contrario que no Uniswap, sí que tiña un sistema de listado que era condicionado por eles. Es decir, tiñas que mandar el requisito para que te listaran e logo pagar a cantidad. E ao mesmo tempo tampouco tiña gráficas, nin tiña nada. E todos os datos, a maioría eran internos deles. O cual tú non tiñas maneira de seguir aquilo que estabas comprando máis que o podes seguir en Uniswap, digamos. Pero tampouco Claro. había posibilidade de facer nada externo a eso para poder seguilo. Claro, antes, o sea, claro, sin, antes Claro, de falamos de que Dextools, non tiñas das nin plataformas de gráfica datos, ni nada, claro. exactamente, tú metíaslle a un token, estabas como a cegas, tú metíaslle aí algo e dices, vale, se tiña suerte, vai pa diante, senón, pois, Exactamente. vou a facer outro intercambio e vexo que hai un impact, un precio de impacto aí do copón, non? Entonces, claro, aí foi xa cando foi cando te deches conta máis ou menos de que dixeches, va, creo que podemos crear algo Sí, e sí, facer sí. algo aquí, non? De feito, nós, Ou como surgiu a idea? as primeiras ferramentas que sacamos eran para outro exchange descentralizado que se chamaba IDEX. IDEX era un exchange descentralizado que funcionaba con datos sobre blockchain, pero ao mesmo tempo tiñan contratos propios e permitían limit orders e outras funcionalidades bastante chulas. Nosotros, de feito, os últimos anos, 2019, etc., trasladamos por aí, porque era pois un pouco o que é Uniswap agora, era, os proxectos novos que salían ao mercado salían aí, antes de ir ás exchanges máis grandes, co cual pillámonos ao principio e as rentabilidades eran maiores. Estábamos en bear market, por tanto, tampouco as rentabilidades eran super grandes, non eran en moitos casos significativas, pero sí que é verdad que mentres todo o demás perdíamos, nosotros ganábamos. Entón, xa era unha ventaja gorda. E creamos as ferramentas para o que era IDEX, pois tonterías de se alguén metía pulsa ao contrato de IDEX, o sea, tokens ao contrato de IDEX, pois nosotros sabíamos, este acaba de meter moitos, normalmente para vendelos, senón non os metes. Entón, Claro. xa nosotros preparábamos para comprar barato ou para vender antes que el e que non nos tirara o precio. Sistemas moi sencillos deste estilo. Eh, pero foi prácticamente a semana de salir, 2 semanas, que saliu Uniswap V2. De feito, nós, o noso token listamos en V2 moi pronto e a mesma comunidade foi a que nos dixo oye, estas herramientas que tes para IDEX tes que sacar algo igual para Uniswap porque en Uniswap así que non hai nada e fixémolo. O sea, conseguimos sacar pues, as primeiras gráficas que houve en tiempo real para todos os tokens de Uniswap, sacámoslas nós. Antes había un sistema que era propio de Uniswap que era moi aparatoso, que era Uniswap Vision, que sí que tiñan gráficas, pero só tiñan gráficas, digamos, dos tokens principales que les listaban aí, Os e que aparte, tiñan maior volumen, non? Imagino. claro, e tiñas que o mismo mandar requisito que te aceptaran, eso tardaba, pues, que tardara unha semana, 2 semanas, o que decidan, e se te aceptaban. Que na maioría de casos, claro, son mercados que son moi ágiles, moi movidos, e a xente quere o xa todo. Queres a moneda que acaba de salir, seguila, comprala, e ao mellor nunha semana xa estás noutra, non che interesa Claro. despois seguir esa cotización. Entón, nosotros sacamos as gráficas que tiñan a particularidade e a gran ventaja de que no momento en que se listaban a moneda, nós xa tiñamos a gráfica construída desde o minuto 1. Entón, a xente, claro, enseguida volveuse loca, empezou a compartir Dextools, porque era a única maneira de seguir os tokens novos que salían, e a partir de aí, pues, fomos construindo ferramentas para ir mellorando toda esa plataforma. Pues, unha lista dos tokens que iban salindo, algo tan senxalo como eso, pues, antes non existía. Tiñas que ir Claro, o sea, exactamente. que alguén cho pasara ou que alguén che pasara o contrato, acaban de listar isto en Uniswap. E ir a Es, Uniswap e metelo aí na lista e poder buscalo para comprar. Isto estamos falando tamén que Dextools é unha plataforma das principales, o sea, mundialmente, o sea, é algo Sí. que das principales, A entonces, nivel de visitas, somos a número 1 ahora mismo. exactamente. Cuéntame un pouquiño,
a idea de, o sea, tiñas a visión xa clara, un momento que te encontrache con Uniswap, ese problema que había, tiñas esa visión xa clara ou de crear DexTools, e se esa visión que tiñas de DexTools é un pouco o que é ahora DexTools, Eh, realmente. eu diría que non, o sea, nin por asomo. O sea, en general, empezamos pues prácticamente como un hobby, porque era como que che dixen, estamos Claro. aburridos, sacamos sin ninguna pretensión económica, non, o sea, non somos desas empresas que recaudamos pasta, fomos a inversores, non somos unha startup común nese aspecto. Non tiñamos idea de que isto se convertía nunha empresa ao nivel que está ahora. Claro, o Pero ao sea, foi mesmo moi... tempo sí que estábamos, o sea, conocíamos moi ben o mercado, porque como digo, os traders sabíamos o que quere a xente que se dedica a isto. Entón, estábamos moi cerca do que son as comunidades e en general a mente de alguén que se dedica ás criptomonedas. E ao mesmo tempo estamos en contacto coa nosa propia comunidade, no sentido de que creamos un grupo, estamos constantemente pillando feedback e, sobre todo, adaptándonos moito ao que o mercado iba evolucionando. Uh -huh. En ese sentido, pues, por ejemplo, al principio todos los tokens eran iguales, non había ningún problema. Logo empezaron a salir moitísimos scams. Inventouse o concepto de honeypot, por exemplo, que é un concepto Sí. que en realidad é moi sencillo, é un token que che permite comprar, pero non che permite vender, porque leva unha, bueno, ten unha función maliciosa no código, para que a xente nos entenda. Pois, joder, nós pensamos, ostras, necesitamos algo que nos alerte desto, ¿no? Cando vas comprar un honeypot que che, de alguna maneira che diga isto é unha estafa. Que foi E cando pues, sacaste eso de X-Score, non? Que lle sacamos dais o unha desescore, puntuación aí. claro, exactamente. E dixemos, joder, e además de esto, que máis cousas podemos informar? E aí pensamos, a ver, que é o que nosotros miramos cando vamos a comprar un token? Oye, pues que teña buena liquidez, que teña pues, unha cantidad de holders, que non sea todo, sabes, dunha persona ou que acabe de salir, tal, que, digamos, dentro da fiabilidade que teña, cuantos máis holders teña, máis distribuído este o token, máis, digamos, salud ten ese proxecto. Nivel de transacciones, nivel de creación do token, pues eso, si o token está creado e listado xa, si o token está, pues ten, digamos, esas funciones maliciosas que podamos ver no código, que creamos un auditor independiente, que podemos... bueno, ahora xa especializouse tanto que xa temos que depender de terceiros e directamente linkamos a plataformas especializadas, pero no seu día tiñamos un auditor propio moi sencillo que nos alertaba, pues eso, de se o contrato pues, tiña unha función de mint, que podían crear tokens infinitos e vendelos. Si tiña unha función de lock, que che podía bloquear transacciones. Pues dese estilo. E logo tamén, sobre todo, tamén redes sociales. Si este token ten redes sociales, si está listado en CoinMarketCap, en CoinGecko, en outras plataformas, pues que che den cierta legitimidade, sabes? E Okay. todo eso que mirábamos e o que plasmábamos aí. Despois vimos tamén pues, que había uns bots que se dedicaban a facer front running, que é unha modalidade tamén un pouco, a ver, non é un scam, pero é unha especie de truco malo que fan a xente que pues, se tú tes un slippage, unha tolerancia alta cando vas a comprar e vender, que é, digamos, o que estás dispuesto a asumir de cambio de precio de un token, pues eles detectan a túa transacción e compran e venden, o sea, compran antes que tú e venden despois de que tú compres. Aí entre medias, non? E esa diferencia, eles, digamos, entre comillas, roubancha. Vale, esta xente non sabía que existía hasta que nosotros Uh sacamos -huh. ese detector de bots e o plasmamos. E dice, ostras, ¿isto que é? E les veían que, claro, joder, vou comprar 5 millones de un token que mo dice Uniswap e solo recibo 4.500, o sea, 4,5 millones. Pero Uh isto -huh. onde vai? Claro, tiño os pasa un 5%, un 10%, e esa é a parte que che rouban. Claro, exactamente. A Ao xente empezou a final, darse conta, empezamos a alerta e dicir, cando vayas tradear, baixa os lipas no medida do posible, porque eso é a parte que che van roubar. Entón, claro, pues todas esas cousas, nosotros fomos, creo que, dos primeiros que alertamos de todo eso. claro, E fomos construindo sobre o feedback da comunidade todas estas ferramentas. ao final, o sea, claro, non habendo nada, de repente, pois que haxa unha plataforma e que, ainda encima, pois vayáis agregando todas estas funcionalidades, pois ao Claro. final non me extraña que ese crecemento orgánico saiga, sabes? Que se Sí, comparta sí, por sí. todos lados, ao final toda a xente, sobre todo traders, que
que queren un pouco máis, pois eso, tradear máis a nivel descentralizado, digamos, Sí, sí, comprando sí. así ese tipo de tokens e demais. Claro, claro. Todo Entonces, se resume en tradear de maneira máis segura e sobre todo tamén máis cómoda, porque claro, algo tan sinxelo como ter unha lista de favoritos, é que antes, exacto, o sea, antes non existía eso. eso é Tiñas que ir impensable. aos contratos, ir contrato por contrato de cada token e ir pegando na URL. Eso funcionaba así. Non había un buscador de tokens no que eu podía escribir, eu que sei, Dogecoin e que me salga a pool de Dogecoin. Eso non existía, era todo por contratos, URLs, ir pegando e ir mirando. E logo as liquideces tiñas que ir a propio, pues, a plataformas como Etherscan e mirar o contrato a ver canto había aí de Ethereum. O sea, e esa era a maneira. Entonces, claro, eso era para alguén, algo que ahora che leva un minuto en DexTools, antes che levaba media hora buscar toda a información. Exactamente. Sí, porque eso ao final non todo o mundo está disposto a facer levar todo ese traballo do que estás falando. Claro, Entonces o que fixestes aí foi basicamente romper barreiras de entrada, xa está. exactamente, sí. Entonces é moitísimo máis fácil buscar info, o link ás redes sociales de todos os tokens que teñen redes sociales, xa podes facer máis Claro. fácil a tua investigación e demais. A Sí, través do sí, Dexscore tamén, a sí, puntuación, sí. pois máis ou menos xa sabes E entero. agora xa, por exemplo, cos últimos listas de tokens que sacamos xa é unha maravilla, porque podes ter unha lista de tokens e quero e tes filtros co cal podes dicir, pues quero buscar tokens que teñan máis de 100.000 de liquidez, que teñan este score máis de pues, 90, por exemplo, para que sean moi legítimos, e que estén na red de Polygon. Ujú. Todo eso podes facelo desde Dextools. Entón, é unha maneira de buscar proxectos nos que invertir de maneira moito máis cómoda que andar buscando, pues, non sei, en Google, porque que non había nada máis. Claro. Vale, Fredrik, xa, por curiosidade, DexTools, os beneficios de DexTools, o sea, como, de onde veñen os beneficios exactamente de DexTools? Dunha plataforma así de datos, de Sí. criptomonedas, como factura? Pois basicamente publicidade, é o principal Vale, da plataforma. Nós temos banners de publicidade, de proxectos, de empresas que se queiran anunciar e aí estamos, e cobramos de eso. vale, genial. Hai outra funcionalidade que tendes tamén que é para inversores con máis capital tamén. Fálame un pouquiño deso, de en que consiste. Sí. A ver, principalmente o uso do noso token é un utility token que se utiliza para acceder ás ferramentas superiores da plataforma. Pois simplemente tes máis funcionalidades. Por exemplo, isto hai dúas maneiras de facelo. Unha é pagando unha cantidade de token ao mes, pero a que nosotros recomendamos sempre é comprar e holdear na túa wallet 1000 DEX, que é o standard time. Ahora mismo son uns $500, pero claro, non os tens que pagar, son teus, eso primeiro, e logo cando queiras podes vendelos, pues normalmente máis caros. Entonces, para o usuario creo que é unha ventaja máis guai. Ujú. E tes herramientas pues, máis superiores. Vas ver máis cantidad de hot pairs, que son os pares que están máis activos na plataforma, tes alertas de precios, que che mandamos pues, un mail ou un telegram a onde ti nos digas con, pois, este token que acabas de comprar acaba de subir de precio un por 3. E iso é moi útil porque estás atento para poder vendelo. Desde sabes? E se non tes maneira de enterarte máis que estar aí 24 horas pegado. Logo, pois Claro. tes outras ferramentas que a mí me molan moito, como que é o Wallet Info, que é unha ferramenta que che permite de todas as transacciones que se van generando en Destools, podes guardar as carteiras que as generan e ter unha lista pois, de carteiras que ti che interese seguir e ver o que compraron, o que venderon, o que generan e Ujú. a mí me parece moi interesante, porque unha das maneiras, obviamente, de ver, de generar pasta e ver quen genera pasta realmente, que está comprando a xente que gana, que está comprando e que está vendendo. Entón, para min iso é unha maneira moi útil. Se ves que fulanito que gana moita pasta, pois está comprando unha moneda X, pois o mellor te interesa mínimo investigar a ver por que compra e como está esa moneda para ver se si tú tamén compras, porque iso é unha Vale, maneira sí. de tamén aprender. Genial, sí, unha función moi interesante esa do seguimiento das wallets, a verdad. Mm. Bueno, pois nada, vamos a cambiar ahora de tercio, se te parece, vale? O de Sí, sí, DexTools, pois vou deixar o enlace tamén na descripción do vídeo e farei un tutorial tamén po canal, vendo por genial. dentro como é, como Sí, sí. funciona, vale? Ahora, quería preguntarte por
Agalbit. Que é Sí. Agalbit? Pois a Galbit é a Asociación Galega de Blockchain. Antiguamente de Bitcoin e IoT, por aí o nombre, pero ahora Ujú. mismo estamos principalmente centrados en blockchain. E no que é pois a divulgación e difusión a nivel galego de toda esta tecnoloxía. O que facemos principalmente pois son sobre todo, bueno, temos un grupo tamén de xente que entra e fai preguntas de nivel básico ou se quere informar ou non sabe por onde empezar neste mundillo, pois nós asesorámoslo, decimoslle, oye, nós temos aquí, temos un canal de YouTube con vídeos, con charlas, con ponencias e aparte tamén, pois esos mesmos cursos, ponencias, etcétera, facémolos tanto a nivel online como a nivel presencial en canto se pode. Ujú. De Vale, tal maneira que a xente que quere, pois, que non sabe nada de Bitcoin e é no que nos centramos principalmente, sobre todo a nivel moi básico, pois que diga, ostras, é que eu non me aclaro por internet, necesito alguén que me explique. Pois facemos eso, cursos de, pois, normalmente, pois, de 20 personas ou así, que queren vir en presencial, que lles explicamos, pois, tanto a nivel de que é blockchain, como comprar unha criptomoneda, sobre todo tamén moito o tema de seguridade, que entendan sobre todo o tema da custodia, como custodiar as cripto, que, o sea, entender ese concepto de que tes unha clave e que se a perdes os fondos, que tipos de carteiras hai, cal che convén a ti según o tipo de persoa que seas, e pois eso é un pouco no que nos enfocamos. Logo a nivel, pois tamén solemos a veces dar charlas en universidades xa un pouco máis complejas de outra temática, pero bueno, a nivel máis técnico, sí, imagino, a non? nivel máis técnico, de temas de trazabilidade, temas de que, como crear unha blockchain, como facer unha red permisionada, diferencias, etcétera. E sobre todo ahora mismo estamos un pouco que parados porque estamos centrados no que é a gestión e promoción do que vai ser o primer gran evento de blockchain de Galicia, que é Block Galicia. Exactamente, fálame deso tamén porque vai a ser o primeiro, a primeira xuntanza, digamos, Sí. blockchain en Galicia, que por Ujú. certo teño entrada, así que, pois Moi ben, nada, ali nos veremos. por suposto. E nada, van a ser como 3 días, non? Sí, 3 días en primeiro aclarar Santiago. que non é o primeiro evento blockchain de Galicia, porque nos preguntaron e non, evidentemente houve outros máis pequenos, pero este é o primer gran evento blockchain de Galicia, o sea, que se crea desde Galicia, porque sí que é verdad que os outros, pois, normalmente fixeron xente que non, o sea, que o fan aquí, pero que o poden facer o ano seguinte en Almería, por exemplo. Vale, que fain Ese é como o, unha gira, digamos. claro, sí, sí, sí. Entonces, Vale. tamén os coñezo e son amigos, entonces eu tamén me inspirei moitísimo neso a hora de crear este evento, pero sí que eu quería crear un evento, gran evento de Galicia e sobre todo tamén enfocado en Galicia, no que é o sector blockchain, sí que é verdad que traemos grandes ponentes de moitísimo nivel de toda España e outros países, pero tamén poñer moitísimo foco nas iniciativas que se están facendo en Galicia. Ujú. E como ti dis, pois son 3 días, 28, 29 e 30 de setembro deste mes. Espero que a charla salga antes do evento para que a xente se entere. Sí, sí, por suposto, esta semana E, xa saldrá. e moi ben, e o día 28, pois o que facemos é un día, chamamos o día cero, porque é un día enfocado en todas esas persoas que, o mismo, que non saiban nada ou que sean, digamos, novas no sector cripto, no sector blockchain, e que queiran desde cero aprender, pois nunha jornada todo o que se poida deste sector, pois ese día cero facemos ponencias de eso, de introducción a blockchain, de NFTs, de seguridade, de un pouco de tamén de como comprar, vender a túa primeira criptomoneda de unha maneira segura, e todo a nivel moi básico, de cara a que o día seguinte, que xa o Congreso Preseo, o día 29, poidas ir e poidas enterarte xa das charlas un pouco máis, que van a entrar xa un pouco máis en profundidade no que é o sector blockchain, pois que non che sone todo a chino, sabes? Que saibas o que é unha blockchain, que saibas o que é Bitcoin, Ethereum e o que Claro. se pode facer con eso. Entonces, claro, ese día tamén esperamos tamén menos aforo, o día 29 e 30 xa vai ser un congreso máis potente, e nada, aí estaremos pues, dando caña sobre eso. O día 29 xa temos mesas redondas, ponencias, veñen empresas grandes como, bueno, Dextools, Bitbase, a Banca, aquí a nivel Galicia, EOS, empresas de fintech como Etihub, colaboran tamén entidades como a Universidade de Santiago de Compostela, a Xunta de Galicia, o Ujú. sea que, bueno, temos un nivel de ponentes que a verdad que estamos moi contentos con eso, coa resposta que houve a todo eso.
Genial, seguro que será o primeiro de moitos eventos deste estilo, Por seguramente. suposto, sí, sí, sí. A idea é, desde a Galbit, continuar facendo eventos, obviamente, xa de unha entidade máis pequena, pois ponencias, cursos concretos, e se sale moi ben este evento, obviamente, pois facer as seguintes ediciones o ano que ven. E a miña idea principal, bueno, aquí xa me gustaría tamén ir movendo, pero ir movendo a nivel de Galicia. Pois este ano vai ser en Santiago de Compostela, pois o ano que ven facelo pois en A Coruña ou Vigo, incluso en anos posteriores, si temos sorte, pois en Lugo, en Ourense, non temos ninguna limitación nese aspecto. Donde nos traten mellor aí iremos. Vale, genial. Sí, aparte eu creo que o sector blockchain cada vez se vai afianzar máis, Sí, entonces penso que ao final claro. isto vai a crecer. Totalmente. Por... E agora estamos nun momento moi maduro no aspecto de que en anos anteriores, por exemplo, non había suficiente ecosistema quizás en Galicia para facer un evento desta magnitud. Ahora mismo eu creo que sí que, a pesar do bear market e de que o interés pois, non é tan grande como pudera ser un ano anterior, sí que estamos nun momento en que temos un montón de empresas facendo iniciativas en blockchain a nivel grande, pues, Pescanova, Estrella Galicia, sin ir máis lejos, e tamén temos empresas propias que en Galicia están traballando en blockchain, como pode ser pues, Material Bitcoin, incluso Dextus, que temos parte galega tamén, pois que xa podemos mostrar unha realidade, digamos, cierta profesionalidade do sector. En anos anteriores, pois o que había xente pois que sí, que se dedicaba a divulgación, que se dedicaba un pouco a, digamos, a un sector, pero non había, digamos, xente que vivira deste sector. E agora sí que temos xente traballando en empresas cripto a nivel mundial e que pode vir e mostrarnos pois esa realidade do sector. Vale, genial. Eu penso que vai a ser un evento que dos que non se pode perder, sobre todo se estáis empezando no mundillo da blockchain, das criptomonedas, creo que é unha oportunidade bastante boa, porque ademais está cerca, está en Santiago, está en Galicia, e iso, importante, os que vos estáis iniciando, pois intentar asistir ese primeiro día, no 28, é o de iniciación, e xa se vos podeis quedar os siguientes, pois genial, xa. Pero vamos, creo que é unha oportunidade única, verdad? Sobre todo para xente que, porque claro, a maioría dos eventos pois suelen ser pois en Barcelona ou en Madrid ou en Granada tamén, pero claro, Sí, sí, a sí, nivel para Galicia pois xa lle queda a xente totalmente, un pouco claro. máis a desmán, non? Pero agora que temos en Santiago, pois está genial. Sí, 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 sí. E ademais vai haber moito networking, vai haber zona de gaming, o sea, vai ser Guau. algo moi, digamos, de dinámico, non sei como é, dinámico e que a xente non se sinta avasallada porque pense que vai ser un evento moi serio, etcétera. Non, somos moi hai moito networking, somos moi accesibles, vai haber ponentes de moito nivel, pero que van a estar ali, que lles podes ir e preguntar cousas, o sea, e iso é unha oportunidade que non a xente normal non ten todos os días. Sí, Entonces, exactamente. o mismo, vamos ter stands dos proxectos principales, de que vas ter incluso regalos, vamos dar camisetas, vai haber café, o sea que a xente, se dices, Ujú. joder, que non teño nada que facer o viernes ou o sábado, pois que se acerque Claro, que o vai pasar exactamente. ben. Unha pregunta, as entradas pódense adquirir hasta prácticamente o último día ou vai haber unha limitación de días aí que se podan adquirir? Claro, hai limitación para as VIP principalmente porque por temas de aforo pues temos que indicar antes hai cenas VIP, e temos que indicar o aforo unha semana Claro, antes máis ou menos. lógico. O sea que as VIP vanse vender hasta o día 22, se non me equivoco. Vale. E as estándar hasta o último día prácticamente porque esas pues como son de entrada general e ali vamos a estar, pues danos igual que veñan 200 que 1000, Ujú. sabes? Entonces, Vale, pues que a xente se acerque e vale, que ali genial. estaremos. Genial, pois aí queda esa información sobre o evento. E nada, agora vou facer unha pregunta xa a nivel de que opinas tú personalmente, a Ujú. nivel de inversión en general, non solamente de criptomonedas, senón pois pode ser inversións tradicionales ou inversións en inmuebles, como forma de que opinas tú da inversión como forma de combatir o que é a inflación, os problemas que estamos tendo económicos Ujú. hoxe en día, porque hai moitísima xente que sigue pois como que ten esa desconfianza cando fala de invertir, non?
Entonces, non sei, que des a túa opinión un pouco sobre que opinas de tema de inversión como protección de inflación ou de largo plazo tamén, sobre todo. Sí, a ver, é obvio que sobre todo dependendo do perfil da persona, todo aquel que se poida permitir, eu diría que hai varios tipos de inversión, porque tamén non é o mesmo a xente que se pode dedicar a isto e que ten un conocemento que o que empeza de cero e ni siquiera ten tempo, que nese caso normalmente se deriva en entidades de terceros. Pois a xente, o típico que invirta a xente que non ten tempo e que ten cierta edad, fondos de bancos e cosas desas, que eu aí, a verdade é que son moi ajeno a todo eso e na maioría de casos eu diría que te informes moi ben. Eu principalmente son un inversor, bueno, sí que é verdade que teño participaciones en algunhas empresas, pero principalmente do sector cripto. E pareceme que a día de hoxe é o máis interesante, por un motivo, e é que é un sector que está empezando e que ten moitísimo futuro. É o que podía ser pois, invertir en internet no ano 2000, en Amazon, en Google e en todo o que iba salindo. Entón, Ujú. claro, pero claro, hai que dedicarlle moito tempo, saber moi ben o que faz e sobre todo, bueno, tamén ter o capital. Eso é o primeiro de todo, é Ujú. ter pasta disponible. Si non tes un capital que estés disposto a perder, é o primeiro que sempre se dice en cripto. O que metas en cripto tes que estar disposto a perdelo ou polo menos digamos que non sea un Que non diñeiro te do importe moito, vamos. que non te importe, o sea, sempre te importa, pero me Em- refiero que non, eu o que digo é que non che quite de comer, non? Polo menos, exactamente. o sea, ter un remanente e dices, bueno, que se o perdes ou que se che vai a mitad, porque aquí realmente perder todo é moi difícil, tes que ser moi cafre para perder todo, Un honeypot. pero que aquí é moi común perder un 20% en un día e Sí. que ao día seguinte o recuperes, que tamén pasa, quero dicir, non é só o que perdas, o mismo, ao mellor ganas un 20 e ao día seguinte estás igual. Tes que, eso depende moito do perfil de inversor que ti sexas e o que estés dispuesto. Hai xente que dice, joder, que eu quero comprar un Bitcoin para cando me jubile e listo. E metes ahora Claro. 20.000 euros, compraste un Bitcoin e olvidaste durante 20 anos. Iso é, para min é unha maneira de invertir moi cómoda e moi legítima. Ujú. E depois hai xente que dice, joder, que eu quero estar atento, gusta de invertir, vou meter a Bitcoin, Ethereum e outras 10 que encontre por aí. Cuidado, ese é o típico perfil que dedícalle Xa. tempo e a min pareceme, o sea, eu conozco xente que se formou, que empezou de cero, se formou e que lle vai moi ben. Ujú. E conozco xente que empezou, non se formou tanto e lle foi moi mal. Entonces, claro, é unha cuestión principalmente, hai que ter habilidade, hai que ter unha mentalidade tamén moi predispuesta ao riesgo e sobre todo dedicarlle moita tempo. Exactamente, sí, ao final, se queres rentabilidade, o sea, se queres máis rentabilidade a corto plazo, lógicamente, pois tes que lle dedicar tempo. Eso de Moito tempo. veña comprar Sí, porque sí, eso non sí, funciona, sí, eso sí. está comprobado. Claro, claro, e sobre todo nestes mercados descentralizados, é Aínda cuestión de, máis. en moitos casos, de horas de estar encima, pero é que un trade bueno poden ser minutos, pero é Mm, que nesos minutos tes que saber o que fas, ujú. sabes? Porque a xente que compra unha moneda e se multiplica por 100, son poucos. O sea, sempre va, claro, é un pouco, cando ves nas É complicado. noticias, para min é o sesgo de superviviente, non? Se chama, que é, claro, o que comprou isto de chico de 20 años compra 1000 euros de unha criptomoneda e gana 1.000.000. É que encima esas noticias son as que Esa, máis se leen ao sí, sí, final, claro, sabes? E realmente son é as o que que te menos caso chama se lle desde, hai que facer, si non claro, sabes nada é o que te chama, e dices, ostras, claro, claro, vou ir eu e mañá xa estamos listos. claro, Non, é que o e sea, despois, dese claro, hai un, claro, é dese moi hai un, complicado, é moi claro, complicado. claro. E encima, cando sabes e cando te profesionalizas, o sea, vendes antes, non, eu conozco xente que con proxectos moi buenos, pero vendes. Tú normalmente, si tes cabeza, en canto te multiplicas por 2 ou por 3, vendes. A non ser que vayas a moi largo plazo e o proxecto sea, digamos, de cierta entidade ou teña un trasfondo detrás. Se compras unha moneda que se chama Pepe e que é un meme dunha rana, non deberías esperar a que valga un por cien. Sí, aí é basicamente como se estuveras xogando a ruleta nun casino, basicamente. Claro, O sea, claro. sabes, dices, va, Sí, sí. espero a que se multiplique, pero é que despois pode seguir a merda Sí, literal nun sí, sí. segundo. Entonces, No, pero é que esta é unha ruleta na que tú invirtes rojo ou negro e xa ganache. Imagínate que xa fixeche un por mm, 2 por 3 e xa claro, ganache. O sea, non te exactamente. esperes a un por 10, non te esperes a un por 100. Mm. Normalmente.
claro, o perfil desa xente que se multiplica por 1000 e espera, eu non sei que, o sea, eu imagino que se olvidarían ou serán perfiles moi concretos de xente que non ten nin idea e tuvo suerte. Sí, de que ao final ese tipo de comportamento ao final a larga pa inversión tarde ou cedo No, no, vai a no. saír mal, vai a Claro, saír mal. ese, o que fai é eso, e na siguiente que invirta vai perder todo. Claro, Eso é así, tío. podes ter suerte nun momento dado, pero a suerte Claro. é moi a suerte Sí, de verdade que sí, sí, é sí. moi Y si escasa. si te gusta mucho el riesgo y quieres seguir, digamos, expuesto a este mercado, o que fas é, pues eso, compro Pepe ou cualquiera outra destas, multiplícome por 2 por 3. Ou si tes moita suerte e dices, joder, que me fun a comprar o pan e multiplicóse por 10. Vale, pues aí Sí, vendes, está claro, hubo suerte. Y ese por 10 que fas? Pues vuelve a Bitcoin, vuelve a Ethereum. Y sigues revalorizándote a largo plazo de unha maneira máis cómoda con moito menos riesgo. claro. Eu o que suelo facer tamén son, agora o que estou facendo son usar bastante rangos de Uniswap V3, aí, ese tipo de estrategias tamén, pero claro, é o que tú dices, ao final hai que estar pendiente Siempre, sí, todos sí. os días prácticamente. Sí, sí, é que aquí Entonces, realmente, especialmente ahora en bear market, donde máis se gana nas monedas que salen nuevas. mm, Nas novas é onde máis se gana. E que as monedas o problema é que teñen unha vida moi corta. Normalmente, por eso mesmo, porque o que chama é novedad, o que sale hoxe, mañá xa non é novedad. E a xente compra exactamente, hoxe e vende mañá. Entón, tens que estar moi atento e comprar moi pronto e vender tamén pronto. vale. O sea, é como ir moi atento de que non te estafen, sobre todo. Usar DexTools, mirar toda a información moi ben e que non te estafen, porque é común que pase tamén. Exactamente. Bueno, pois aí quedan eses consellos. Dime así algún consello final xa para a xente, bueno, prácticamente xa o dixeche, a xente que quere iniciarse no mundillo blockchain como inversores, pero bueno, prácticamente xa quedou dito. Formación, que se formen antes, non? Que Sí, sí, sí. investiguen bastante ben onde se van a meter, Sí, que sí. Eu investiguen sempre digo formación e información, porque a exactamente. información sin formación non che sirve de nada, porque non vas a entender o que estás vendo. Ujú, E hai xente exactamente. que che mira unha gráfica e xe che dice, isto vai por aquí. Pero é que eso é algo que adquieres con moitísima experiencia. O tempo, exactamente, de estar farto de ver gráficas. Exacto. Pois nada, pois eso, se queréis investigar algún token, algún proxecto cripto, pois entráis aí en DexTools que ides a ter toda a información, as redes sociales, enlaces ás redes sociales, o contrato do token, a gráfica, o sea, desde aí podeis empezar perfectamente. Nada, xa para ir acabando, que dúas persoas que penses que son interesantes que poida traer aquí ao canal que relacionadas co sector que lle poida facer unha entrevista aquí que digas tú, pois parecen interesantes, non ten por que ser conocido tampouco nin nada deso, o sea, eso E dá un galegos, pouquiño. ¿no? Tendo eu. Galegos principalmente, se non, pois non Sí. pasa nada tamén, ao final, pois tamén terei que entrevistar xente, pois que falen Non xeche a en David castellano. e a quen máis. Creo que David e a Juan, de John Five. Vale, pois Uxío de Material Bitcoin, Ao bueno, sí. Uxío ou Javier, calquera dos dous de Material Bitcoin, sirvenche perfectamente, e é unha empresa de Galicia que se dedican a crear wallets, Ujú. e para mí son referente ahora mismo no sector en Galicia. E Vale, logo alguén tamén, o sea, a ver, a nivel Galicia, quizás Antonino, que tamén, Antonino Comesaña, que é vicepresidente da Galbit e se dedicou un montón de anos á divulgación desta tecnología, tamén merece moita pena e é un tío moi agradable para estar aquí unha hora con el falando. vale, genial. Pois aí me quedan anotados, contactarei con eles. Perfecto. Bueno, pois nada, Frederic, moitas gracias polo tempo e por vir aquí ao canal. Nada, pois xa nos veremos na xuntanza blockchain que vai haber en Santiago. Aí estamos. E nada, moitas gracias por vir. A ti por traerte e pola iniciativa esta. Espero que sigas e te convirtas nun canal de referencia en Galicia tamén, que o necesitamos. Vale, genial, esperemos que sí. Venga, un saludo, Frederic. Hasta logo, gracias. Chao.